Boas tardes. É para min un prazer e unha honra que a presidenta do Consello de Cultura Galega, que está fora de Galicia hoxe, pois delegase en min a pequena responsabilidade de abrir este terceiro Festival de Filosofía. Digo que é unha honra, obvia, pero tamén un prazer, porque é o terceiro Festival de Filosofía. Esta é unha actividade que quixemos e pensamos itinerante, queremos descentralizar na medida do posible, na medida das nosas forzas, a actividade do Consello e, polo tanto, nesta terceira xeira o festival volta a Compostela, pero xa estivo noutros lugares de Galicia e, polo tanto, é darlle a benvida de novo ao festival, que é unha actividade, podedes imaginar, pois difícil de organizar, son 2 días seguidos, actividades moi diversas, que necesitan apoio técnico e material, pero coa que o Consello está moi comprometido, como está comprometido, e isto seguramente xa me escoitastes nalgúna outra ocasión, sinto repetirme, sinto non ser original, pero para nós é un eixo vertebrador da nosa actividade, abrirmos espazos para pensar, para pensarmos. Esta é unha preocupación para nós, diría abrirmos espazos e tamén crearmos tempos, crear unha temporalidade axeitada para pensar nesta voráxine, nesta presa, nesta superficialidade na que vivimos instaladas, que non temos tempo para, digamos, para penetrar na profundidade do que nos acontece, do que sentimos tamén. Polo tanto, o Festival de Filosofía, como boa parte, como a meirande parte, diría, da actividade da sección de pensamento, cuxa coordinadora me acompaña, pois ten este obxectivo fundamental. Claro, que en vexa o noso programa dirá, bueno, pensar, pero traballamos dende a convicción de que se pensa dende a ciencia, de que se pensa dende as artes, e de que se pensa tamén dende o corpo, dende logo pensas dende a experiencia, non? O festival vai por aí nesta ocasión e vai pola vía de pensarmos o sexo, pensarmos a sexualidade. Non quixera caer no tópico, pero é certo que nunca tanto se falou de sexo, de sexualidade, tamén creo que nunca tanto se frivolizou con estas cuestións, e, polo tanto, pois hoxe inauguramos este espazo, estes 2 días, para pensar dende esta perspectiva ampla a que me refería, botando man da experiencia, botando man das emocións, do sentimento, do corpo e da arte en xeral, e tamén do pensamento filosófico, como non, para repensarmos todas estas cuestións que teñen que ver co sexo, coa sexualidade e demais. Permitideme agora o meu momento fan tamén, que estou encantada de que a presidenta marchara hoxe, porque así teño ocasión, e a tela igual, pero en fin, de escoitar en directo a Carlos Fernández Liria. Eu felicito encarecidamente as organizadoras deste festival por convidalo, por poñelo no programa. Por lo tanto, disfrutade connosco no sentido máis amplo da palabra. Vamos a aproveitar esta oportunidade que a sección de pensamento creou para nós, para pensar en común sobre estas cuestións que a todos nos atinguen. O tema deste ano non é alleo a ninguén, polo tanto, implícanos a todas, todo o mundo se pode sentir interpelado e convidado a pensar aquí connosco. Así que moitas grazas pola vosa presenza, moitas grazas á sección de pensamento, e deixo xa con Celia, que é a súa coordinadora, para que presente un pouco que van ser as actividades do festival. Pois, boa tarde. Eu, polo que a min se refire, non me quero repetir, pero é sincero, pois tamén, como onte xa estiven coa presidenta, hoxe estou coa vicepresidenta, e encantada, como membro da executiva do Consello da Cultura Galega, que nos acompañe nunha actividade que é moi especial para nós por distintos motivos. Por un lado, porque, como ela destacaba, é a terceira edición, non é fácil sacar adiante estas cousas, e menos aínda, que vayan tendo unha continuidade, ten carácter
bianual e é certo que xa o fixemos fora noutros espazos e agora regresamos a Compostela. Tamén está ben. Por outro lado, pois, como decía tamén Loli, tratar de facer este tipo de actividades en espazos distintos e con enfoques diferentes, que ao fin é a pretensión común das 3 edicións do Festival de Filosofía. Pensarmos de forma colectiva, pensarmos conxuntamente, pero tamén pensarmos cun enfoque máis lúdico, non só pensar co cerebro, senón deixarnos levar por todo tipo de sensacións. Lémbrome do verso de Claudio Rodríguez Fer, amo ergo sum, porque iso daría para moito. Se é cogito, se é amo, desde todas esas zonas e como se interrelacionan e ao fin dai saen as nosas experiencias, os nosos pensamentos, sentimentos e como se vai interaccionando todo iso tanto no aspecto individual como no colectivo. E este ano, nesta edición, collemos efectivamente o tema do sexo e da sexualidade, que a pesar de que percorre todo o acontecer humano desde a antigüidade, o certo é que somos supermodernos, temos teléfonos intelixentes, pero desto falaremos entre hoxe e mañá. O sexo, por máis que se fale del e que continúe sendo, ou sexa, un dos grandes negocios, moitas veces segue sendo un grande tabú e un xerador moitas veces de grande sufrimento por acción ou por omisión, cando en realidade debera de ser o contrario. E desto pretendemos abordar nestas 2 xornadas que creemos efectivamente que é un auténtico privilexio que desde un organismo público poidamos facer isto e, ademais, poidamos contar con este programa que elaboramos e que espero que efectivamente sexa unha oportunidade para pensar e para disfrutar. E temos un pouco de todo, seguramente faltarán cousas porque, claro, todo é finito, todos os recursos materiais, humanos, de tempo, de todo, pero creo que nos quedou un buffet bastante interesante. Hoxe temos, efectivamente, a Carlos Fernández Liria, que estará acompañado de Antonio Fernández Seoane, que tamén é profesor de filosofía, membro da sección de pensamento e que será quen o presente, e a continuación teremos o concerto de Meiga I. E mañá teremos unha charla tamén de Elena Lázaro Real, que estará acompañada por outro membro da sección, que é Ricardo Fandiño Pascual. E despois teremos palabra poética, teremos poesía e remataremos con teatro, coa obra Desexo de Talía Teatro. Entón, creo que é un bastante completo, bastante diverso. Pretendemos que sexa participativo, non só lúdico, que a xente participe dunha forma activa e especialmente polo que ten que ver coas charlas, que tamén quixemos facelo dunha forma que permita que haxa un diálogo e que se pensarmos e se aprendermos sexa efectivamente colectivo e bidireccional ou máis que bidireccional, o que pasa é que xa me perdoe nas letras. En todo caso, que sexa aberto e que sexa enriquecedor para todas as persoas. Así que moitísimas grazas a toda a xente que o facedes posible, desde a organización, desde o persoal do Consello da Cultura Galega, que son fantásticas, fantástico, e todas as persoas que nos acompañades e as que tamén van estar aquí deste lado da mesa, que aceptaron o convite que lles formulamos para estar. Así que iso, moitas grazas e esperamos que nos podamos ver non só na xornada de hoxe e na de mañá, sino nas sucesivas edicións do Festival de Filosofía de Galicia. Grazas.